Tendemos a restarlle importancia ao termo fantasma, a levar por bandeira o escepticismo, a cegueira. A finais do século XVIII, debido a unha profunda fascinación polo descoñecido e o irracional, ese desexo por representar o outro, desenvolvéronse prácticas como as fantasmagorías ou as fotografías de espíritos. Nestas últimas, o pasado e o presente entremézclanse, como se a ausencia, ese alguén, cobrara vida no fotoquímico. Moitos dirán que eran fotomontaxes, dobres exposicións sobre placas de daguerrotipos. Mentiras. Non, estou nun túnel. E canto tempo levades falando? Non sei, como un mes. Veña, vamos! Ou dous. Hai quen crea e quen non. Iso é o de menos. Pero a perda perséguenos. E a cámara nunca mente.